11:33 minutos, continuamos la revista, entramos xa na sección de Xiana Albor, que como sabedes, sempre nos trae asuntos moi interesantes, co medio ambiente como eixo central, e hoxe imos falar de viñas, de paisaxe, de cuidados, de sostibilidade. Xiana, que tal? Moi bons días, Evi. Bos días, benvida, hoxe traes un convidado que nos vai descubrir moitas cousas, verdade, sobre o mundo do viño e das viñas, sobre todo. Exactamente, ele é Alfonso Rivas, director na área de innovación de Fundación Juana de Vega, pero tamén está a coordinar un proxecto que me ten namorada que se chama Ecosphere Wines. Sí. Mellor que non lo explique el. Veña, pois explícanos algo, Alfonso, isto de Ecosphere Wines, ecolóxico, esfere, que debe ser global, e wines que viños, non? Sí, vai por aí o tema. Sí, vai por aí o tema. Moitas gracias por convidarnos a estar aquí hoxe, a Televisión de Galicia, Xiana. Nada, o proxecto Ecosphere Wines é un proxecto internacional onde participamos socios de Galiza, fundamentalmente de Ribes de Duero, do norte de Portugal e do sur de Francia, un proxecto Interreg, un proxecto que vai durar 3 anos, empezou a principios deste ano, finalizará a finais do 26, onde pretendemos facer compatible a produción do viño co mantemento do paisaxe, coa regulación do clima, e coa preservación da biodiversidade. Eses son un pouco os obxectivos do proxecto e para iso temos un montón de accións que vamos desenvolver durante estes 3 anos todos os socios, que hai desde universidades, centros tecnolóxicos, bodegas, badegueiros, todo se interrelacionado co mundo do viño. A verdade é que é un proxecto realmente alucinante. Xuntastes vos, ademais, os que menos sabedes de viños do mundo. hai un coñecemento tremendo. A nivel práctico, isto como se faría? Que cousas pretendedes facer na paisaxe e nas viñas? Ben, o viñedo, como todos os cultivos, nos últimos anos, se está centrando moito nun servicio ecosistémico, nun servicio que é a provisión. Este servicio de provisión é que nós do viñedo temos uva para facer viño, pero o viñedo pode darnos moitas máis cousas. Aparte de darnos esa uva, que é tan importante para a produción do viño, pode facer moitas outras cousas se facemos un cultivo máis ecolóxico do mismo, non? Entón, se nós, en lugar de cavar as calles entre os viñedos, deixamos cubertas vegetais, podemos ter moitos efectos positivos para o suelo, non? Podemos ter un suelo máis biodiverso, máis microorganismos no suelo que axudan a descompoñer a materia orgánica do modo mellor e a fixar os nutrientes no suelo. Podemos evitar a erosión cando chega a chuvia, non? É dicir, un suelo que ten vegetación mantén mellor a auga, tamén retén máis auga, evita erosión, e fai múltiples servicios, como manter aí certos insectos que poden alimentarse de plagas que ten o viñedo, etc. Pois este tipo de probas é o que pretendemos facer nos 2 anos seguintes do proxecto, pero non só iso. Se ti mantes setos alrededor do viñedo, poden estar ali paxaros ou poden estar morcegos que despois se alimentan de outros insectos que son prexudiciais. Nós estamos por iso, morcegos, abellas, eso é o noso campo aquí. Porque ademais estamos convencidos de que hai sitio para todo, non? E que ademais, como ben dis, verdade, como isto supoño que a parte ecolóxica deste proxecto ven por aí, non, Xiana, supoño? Exactamente, ven desde o convencemento de que traballar coa natureza, como entendendo como traballa todo, que como facían antes. Só estamos intentando lembrar o que facían antes, xuntalo con toda a tecnoloxía e todo o progreso que temos hoxe para facer, a mellor, non un mellor, pero mellor e máis viño. E ademais, Evi, agora queríalle preguntar a Alfonso, que xa estivemos falando disto, que tipo de viños, porque aquí están Francia, Portugal, mesmo pois outras rexións de España, mas en Galicia, cal é a variedade de uva que o voso socio está producindo? Sí, bueno, nós estamos traballando nunha das indicacións xeográficas protegidas máis pequenas de Galicia, que está aquí moi perto da cidade da Coruña, que é na terra de Mariñas Betanzos, e ali está a ISP de Betanzos. Ali hai algunha xente, pequenos produtores, que están intentando recuperar os viñedos, os bancais, no río Mandeo, e volver a paisaxe cultural que existiu aí hai bastantes decenios, non? Entón, están recuperando o cultivo da variedade blanco lexítimo. Blanco lexítimo, aí estaba o debate que estábamos facendo aquí. Esa non a coñecíamos de nada, verdade, Xiana? Non, teño que admitir que non. É unha variedade dun sitio moi pequeno,
e que queren recuperar, están convencidos de que hai que recuperar iso. Sí, aí hai anos, desde a Fundación Juana de Vega, financiamos un estudio coa Misión Biolóxica de Galicia e coa Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, que depende da Consellería de Medio Rural, para inscribir esa variedade no registro de variedades comerciais. Eso o primeiro para poder producila, non? A partir de aí comenzouse a facer ensaios e a producir, non? E agora hai bodegas como Pagos de Brigante, que está traballando con nós nesa recuperación dos bancais, que está plantando esta variedade que é moi demandada e dá uns viños realmente moi ricos. O sea, está plantando, pero xa hai viños. Xa hai viño noutras parcelas tamén que están no proxecto, pero esta parcela é unha nova plantación de 6-7 hectáreas onde está recuperando estes bancais e plantando estas variedades. Isto é o malo da tele. Como está? Está rico? Está moi bo, está moi bo. Non puiden traer hoxe unha home, mostra. si era igual, inda que trouxera. No, eu xa lle berrei. No, inda que trouxera non o podíamos trasladar a xente. Hai no que probar, non? Exacto, hai no que probar. Parécese a algo totalmente diferente? Bueno, esta variedade é bastante diferente ao resto de blancos que temos en Galicia. Tamén se dá na zona máis norte, casi, de cultivo de Galicia. Bueno, está Terras de Navia tamén, pero digamos... Sí, está moi ao norte, é certo. Xa o propio clima, non? Fai que a variedade ten unhas características pois diferentes ao que poden ter viños máis ao sur na túa zona en Ourense, non? Que son a mellor máis cálidos, non? Donde hai un verano bastante máis cálido. Son diferentes ata as uvas, son blancas, pero están morenas as uvas tamén, claro. Ali pega o sol cando pega moi duro. Bueno, estou pensando, a xente, que, como dicías ben ao principio, concentrouse en que os viñedos estiveran sans, que deran moita uva, porque queríamos facer moito viño. Agora, cando vides con estes proxectos, a falar coa xente que ten as fincas, como toman iso? Din, aquí veñen esta xente, agora, non sei, como toman? Están convencidos de que é necesario? Hai nos que convencer? Cal é o máis difícil? Nos estamos traballando, como sempre, nestas cousas da innovación, con lo que se chama, non? Os primeiros, os pioneiros, non? Pioneiros, é dicir, cos pioneiros é moito máis fácil, non? É dicir, coa xente que primeiro adopta, digamos, as innovacións. Si isto funciona, despois, digamos, a imitación e a envesa, pois, digamos, sempre unha motivación moi importante, non? Entón, bueno, con estes que nos traballamos é moi fácil, non? Porque eles realmente están convencidos de que o viñedo non pode ser solo producir uvas, sino que ten que ser moitas máis cousas, e no proxecto tamén vamos a estudiar de que maneira podemos conseguir que o resto, digamos, adopten estas innovacións, non? É dicir, como hai que traballar cos agricultores e cos viticultores para que isto realmente lles compense, porque é un servicio que les fan para toda a sociedade e que non pode ser o seu custo, non? Eles teñen que ser premiados, digamos, polas políticas públicas para desenvolver estas innovacións. E, de feito, o proxecto, ao final, ten unha estrategia que vai ser a estrategia, digamos, para o sur de Europa para implementar estas innovacións nos viñedos en áreas de alto valor ecolóxico. Guau! Canto da adhesión ao viño, espectacular, Espectacular, ainda pode dar máis aínda de sí, porque de certo somos unha das rexións do mundo con máis variedade de uva, e iso se traduce nunha riqueza impresionante grazas ao minifundio, que tantas veces o denostamos, pois o minifundio tamén nos dá cousas interesantes. É super curioso, Sebi, este tema de que ás veces está comenzando a haber unha escisión entre a protección da natureza e a agricultura. E me gusta este proxecto porque está intentando unir ambas e de que xeito lle podemos convencer os agricultores, os viticultores, non convencelos, deciles que van a estar protegidos, que non están facendo algo malo, ao contrario, que imos camiñar con eles para que podamos ter bons viños e boas producións e teñamos cartos no rural ao tempo que conservamos a natureza. Sí. Pois mellor dito non se pode dicir isto contigo, Xiana, de verdade, estamos con vos, Afonso, moitísimas grazas, Gracias por vir a contarnos isto.